Mesturar experiencia e renovación nunha listaxe representativa de todas as idades, parroquias e sectores produtivos. Estas foron as premisas de Somos Cambados á hora de elaborar a súa candidatura para as municipais do mes de maio. Hoxe coñecemos os 10 primeiros membros. Fomos a verdadeira alternativa ao Partido Popular fai 4 anos, fomos quen conseguiu derrotar o Partido Popular e creo que, dende logo, e agora Somos Cambados volve a ser decisivo para plantarlle cara ao Partido Popular, para facerlle fronte e liderar o goberno que as cambadesas e cambadezas necesitan para os vindeiros 4 anos. Tino Cordal repite como candidato. Tamén mantén o posto número 2 Xurxo Charlín, que nestes anos estivo á fronte da Concellería de Economía e Facenda. Porque fixo un gran labor ao frente da Concellería de Economía e Facenda, saneando as contas do Concello, depois da grandísima débeda que tiña o Concello de Cambados, e fixo todo isto coa maior baixada de impostos da historia de Cambados. Algo que, dende logo, quedará aos anais. Carolina Aragunde, xornalista e empresaria, será a número 3. Pola súa banda, o cuarto integrante da candidatura será o presidente do Club de Atletismo de Cambados e socio dunha cooperativa vitivinícola, Fernando Rey. Noelia Gómez, presidenta do Club INNAE Cambados de Taekwondo, ocupará o 5º posto. Que creo que vai ser unha candidatura decisiva para reforzar o cambio en Cambados, para consolidalo, para avanzar nese cambio dunha maneira ambiciosa, valente e que, dende logo, nós queremos que estamos chamados a liderado, non? A mariscadora Teresa Piñeiro, directora administrativo dunha depuradora de moluscos, Antón Cordal, e a técnica en atención sociosanitaria a domicilio, Silvia Boza, sitúanse nos postos 6, 7 e 8, respectivamente. Os profesores Inma Castro e Manuel Fariña pechan os 10 primeiros nomes da candidatura de Somos Cambados.